Preto de 5.000 ascensores poderían quedar paralizados en Galicia a partir do 1 de xullo, xa que a nova normativa obriga a bloquealos e teñen a inspección caducada. O pasado mes de abril, o Boletín Oficial do Estado publicou un real decreto que modificaba a normativa en materia de inspección e mantemento de ascensores, texto que entra en vigor o vindeiro 1 de xullo e que obriga a aplicar melloras a moitos elevadores. Os aparellos deberán pasar unha revisión por parte dun experto para confirmar que os sistemas de seguridade estean en bo estado e que todo funcione correctamente. Segundo os datos da Asociación Empresarial Galega de Ascensores, o 8% dos 65.000 que hai en Galicia non teñen o día revisadas as súas inspeccións, cuestión que obriga a ter recollida a norma a partir do 1 de xullo. Senón, máis de 5.000 ascensores na comunidade poderían quedar bloqueados. Os expertos recordan que non hai que confundir o mantemento coa inspección. Unha vez se pase a inspección, os técnicos tamén deberán determinar se hai que aplicar melloras na seguridade para cumplir as marcadas no decreto, como pode ser a nivelación para evitar tropezos ou ter unha comunicación bidireccional e de rescate accesible. O secretario xeral de Industria, Nicolás Vázquez, solicitou ao Goberno Central que prorrogue a entrada en vigor ou amplíe os prazos para que as comunidades se poñan ao día cos novos requisitos.